Cambiou a dinámica da temporada do Obradoiro, que onte apañou en Burgos a cuarta derrota consecutiva, que o deixa por primeira vez cun balance negativo de 5 vitorias e 6 partidos perdidos. As lesións teñen moito que ver con esta serie. Moncho Fernández acompañaba o ritmo da música antes do partido, unha música que xa non soa tan ben pro seu equipo, lastrado polos problemas físicos. Osmirrak viaxou a Turquía para tratar a súa lesión e Viruti só participou 14 minutos. A visita do Burgos era incómoda, pois en o nome de outros é un equipo asentado na elite da clasificación, con xa 8 vitorias. O 10-2 de saída foi un espellismo. O partido axiña virou a decoración cun Alex Renfrow que fixo estragos, 31 puntos e 34 de valoración deixan poucas dúbidas do seu partidazo, no que tamén acompañou un ex de Jan Kravic, con 14 puntos e 11 rebotes. O Obradoiro aguantou o primeiro tempo, no segundo cambiou o conto. Creo que ellos fueron amos y señores. Defensivamente nos colapsaron, no fuimos capaces en ningún momento de interpretar las defensas que nos plantearon. E que a bagaxe ofensiva do Obradoiro nos segundos 20 minutos reduciuse a 28 puntos con algunha acción pro deleite de Steven Enoch. Paseniñamente as diferenzas foronse estirando e os galegos afrontaron o último cuarto xa sen opcións de vitoria.